dela? Non hai corpo ningún, somente roupa. Hainos. Pero non están aquí. E o de Marte é só un máis. Penso que nos enfrontamos a un asasino en serie. O Sabor das Margaridas é a nova serie protagonizada por María Mera. Pronto poderemos ver na televisión de Galicia este thriller de 6 episodios no que María interpreta a Rosa Vargas, unha axente da Policía Xudicial da Garda Civil que chega a unha pequena localidade para investigar a desaparición e o asasinato dunha moza conflictiva. Desta volta, o personaxe de María está do lado da lei, todo o contrario que o papel que a lanzou a fama. A Vanessa Viaño de Matalobos. Mateo, non podemos tocar o cargamento. Non podemos, cariño. Temos ordes. Ordes de quen? De Carmelo. Estás de broma. Debín consultar, Xoseino, pero... O de María Mera foi chegar e bicar o santo. Vanessa Viaño foi o seu primeiro traballo como actriz. A súa mellor escola, ten dito, foi entrar en Matalobos, que lle ofreceu un regalo de personaxe. Unha muller que nas 5 tempadas que a interpretou pasa de ser unha nena rebelde a un capo da droga. O seu bo facer nesta serie levou a María Mera a ser un dos rostros máis coñecidos da televisión de Galicia, a onde chegara como reporteira do programa Acompáñenos, no que mesmo se atreveu a facer puenting. Javi, Dios, de verdad, non sei que dicir. Xa estás cos pés na terra. De verdad, estaba a punto de chorar. É unha impresión que morres, te lo juro, te lo juro. A chegada de María Mera ao mundo da televisión e da interpretación foi por casualidade. Todo comezou de adolescente, cando unha tía a animou a presentarse a un concurso de modelos en área central, en Santiago. Gañou e obtivo como premio un curso cunha axencia de modelos, na que tamén facían castings para programas de televisión. Así entrou en contacto con este mundo que ao principio vía como un hobby. De feito, compaxinaba o seu traballo no aeroporto con clases de arte dramática, ata que chegou a súa oportunidade como reporteira e despois como actriz en Matalobos, O Faro ou Dalia a modista, traballos que foi compaxinando coa presentación de programas como Un mundo de nenos. Boas noites, gracias. Boas noites e benvidos ao Mundo de Nenos, un programa onde o baile, a canción, o humor están presentes e, sobre todo, a conversa cos máis pequenos, como non. O talento e o traballo van da man en María Mera. Sen esforzo non hai nada e o mellor consello que lle deron a esta actriz compostelá que leva desde os 16 anos traballando e estudando. Agora que agarda o seu segundo fillo, non sabemos se aínda poderá sacar tempo para chegarse á praia que tanto lle gusta ou para revisionar Casablanca, unha das súas películas favoritas. Siento que este es el comienzo de una hermosa amistad. Agora xa non poderías facer ponting. Agora non. María Mera, que tal? Moi bons días. Bos días, que tal? Menudo repaso, estou hasta case xa digo, ai, xa non me acordaba do Mundo de Nenos, de todo iso. Bueno, que parece que estamos falando cunha actriz a piques de xubilarse, porque ti fixeches tantas cousas que xa non che queda nada por facer. A verdade é que fixen bastantes. A veces esquezo o meu, ata me din ás veces cando fixen o vídeo no YouTube, recordando cando empezara, a xente diceme, que te esqueces disto, de cando fuches ao lugar a facer pasarela, e digo, ai, é verdade, aquel concurso. Bueno, sí. Bueno, benvido a Galicia por diante, María. Moitas grazas, tiña ganas de vir e conversar con vos. Pois un auténtico placer, grazas. porque aparte que sigues facendo multitude de cousas e estás nun momento extraordinario da tua vida e notase, non? A verdade é que sí, que estou contenta, a verdade é que, bueno, a nivel profesional, a verdade é que co embarazo e con este tema sí que se para un pouco, pero eu feliz porque é algo que sempre quixen ser mamá, xente que me coñece xa sabe que o que máis quería, entón pois agora estou tamén nesta etapa tan bonita que quero disfrutar. A segunda nena. Segunda pequecha. Sí, que aínda non o sabe moita xente, que desvelei no lugar outro día. Sí. Aqueles que quedaron ata as 2 da mañá aguantando aí, pero si outra nena e estou moi contenta. Ti ademais querías outra nena, non? Eu quería outra nena. E por que? Pois mira, non sei, eu creo que un pouco por... claro, como xa tiven a primeira nena, agora a Dalia quería outra nena a todo meter, non había maneira de... A Dalia xa dixo, a fabricades outra nena. Nena, eu dicía, mira, isto non se pode escoller, expliquei de todas as maneiras posibles, pero dáballe igual, decía, sí, mami, pero se neno non pasa nada, pero vai ser nena, o sea, non había maneira de convencela.
Eu creo que no futuro, creo que dúas nenas terán como máis complicidade ou algo así, non sei, que se levarán como mellor, bueno, e como foi tan boa experiencia ter unha nena, pois quería repetir. Nome, xa lle temos? Nada, non temos aínda nome, estou xa angustiada, quero poñerlle nome xa, porque de Dalia xa yo tiñamos antes de saber se era nena, así que teño ganas de... O que pasa que para chegar a un acordo co marido é complicado, Claro, Galé foi un soudo moi grande, porque claro, hai que buscar, non sei se tedes aí unha listaxe. Eu a veces aparezco e digo, mira, tiño esta lista, e la apareció este listado, non me gusta ninguno, nada, non hai acordo. Pues son listaxe moi longas, non? Sí, non son moi longos, 6, 7 nomes así facemos, pero nada, non hai maneira de chegar a un acordo. Entón, pois non sei como vai acabar isto. Estou me vendo xa con 9 meses e sin nome aínda. Bueno, a historia da nova cativa de María Mera, que vai movéndose xa tamén polas redes, que como a youtubeira incipiente, seguimos relatando e coñecendo tamén como o embarazo de María Mera. Ola a todos, benvidos e benvidas un día máis ao meu canal de YouTube. Son María Mera, actriz presentadora e mamá. Hoxe vou vos falar de como estou levando o meu segundo trimestre deste segundo embarazo. Imos aló. Pois como va a estar levando? Magníficamente, xa me gustaría a mí verme no teu lugar. No, ahora ben, pero o primeiro trimestre levei non moi mal. Sí, dicías que sí, non? Levei non mal, e iso que o embarazo de Dalia foi fenomenal desde que empecé hasta que dei a luz. Eu seguiría 2 meses máis coa barriga, sempre o digo, pero as náuseas deronme, estiven os 3 primeiros meses vomitando horrible, de feito non fui capaz de engordar nada, adelgacei, e eu quería dicir, pero quero sentarme e comer algo con ganas, non había maneira. Fíxose duro, digo, a xente que ten que estar así 9 meses, hai que sacar o sombreiro, porque... E a experiencia como mami, quen vaya a ser ou estea pensando en ter o segundo fillo, segunda filla, en que varía a experiencia co primeiro embarazo? Home, varía, claro, do primeiro é todo novo, non coñeces ninguna sensación, non coñeces nada, deste xa sabes o que che vai tocar, non? Por dicilo de algunha maneira, ainda que é verdade que este embarazo está sendo diferente, pero sí que é distinto, lévalo con outra calma, con outra... Xa sabes o que vai vir, as probas que tocan, como vai... Pero bueno, eu estou vivindo dunha forma moi especial, gracias tamén a miña primeira filla, a Dalia, porque como se entera absolutamente de todo... Cantos aniños ten? Vai facer 3 agora en novembro. 3 anos. Me cativiña, pero xa un momento no que empeza a saber todo o que pasa ao redor, entérase de todo, ademais teño unha nena super faladora e fala absolutamente todo. Non sabemos a quen se iría, María. Non sei. E ademais está sendo especial por eso, porque se implica tanto, entonces fala a barriga, salen ocurrencias cada 2 por 3, é divertidísimo. Outro día estábamos na praia, estaba botando crema na barriga, e dime, mami, bota ben crema na barriga, senón a hermanita podese poñer colorada, Dices. Sí. Entonces está vivindo con tanta emoción e podemos levar incluso algunha ecografía para que estamos facendo ese traballo tamén de poder levala, implicala así en todo o que podemos, e está sendo especial por iso. Bueno, agora falaremos dos proxectos que están a piques de iniciarse xa públicamente, como o caso do Sabor das Margaridas, pero antes, María, en que lle cambia unha actriz o feito de ser nai unha vez, 2 veces? Moitas veces falamos deste sector, como outros moitos, non, que está moi masculinizado, moi machista, que non somos conscientes do que significa, que os papéis das actrices cada día son máis reducidos. Ti como percibes? Eu creo que no meu caso, polo menos o que eu pude vivir xa desde o primeiro embarazo, é que sí que se acortan as posibilidades de traballo, e cando estás embarazada evidentemente non podes optar a todos os papéis, tampouco, a xente non vai contar contigo igual, entón sí que se cerran portas. Pero no meu caso, como tiña moi claro esta parte a nivel persoal, eu sempre digo que para min é máis importante ter a miña vida persoal arraigada, forte, é o que eu máis quería, e logo acompañala da vida profesional. Pero é certo que se fai duro en certos momentos, porque incluso atopas respostas de mulleres, non? Que te deixan descolocado. No meu primeiro embarazo, cando empecé a traballar nunha das series, atopeime ca resposta de é que se soubéramos isto, que faz tantas preguntas, se podes traer a nena, se non, xa collíamos a outra persoa. Entón, século XXI, atención, son cousas duras e que pasan, e é verdade que sí que che quita posibilidades de... No meu caso, eu penso así, e ainda hai moito que facer neste ámbito, moito que facer. O Sabor das Margaridas, a rodaxe de 9 semanas e media, que durou. Sí, é así. Como un embarazo. Sí, exactamente, 9 meses. Eso sería 9 meses, 9 semanas non durou o embarazo, Pero sí. Exactamente, 9 meses e medio.
medio. 9 semanas neste caso, que foi unha cousa así, non? Sí. Como soe ser este tipo de traballos, a todo filispín, e que está a piques de estrearse. Ti fuche a última persoa a andar a Marta. E asexábala. Eu nunca lle faría dano. Non quero que lle pase nada malo, Marta. Por favor, axude. Rosa Vargas, Policía Judicial da Garda Civil. Aí. A xente como se mete un papel así. Pois tiña moitas ganas, Kiko, porque tiña ganas de bueno, eu creo que o mellor regalo que lle pode pasar a unha actriz é que lle ofrezan facer papéis diferentes e poder mostrarlle e demostrarlle a audiencia e a xente que podes facer cousas diferentes, non? Que era un medo que tiña unha vez que fixen Matalobos, porque foi un personaxe moi marcado, non? E que logo, pero bueno, logo tiven o Faro, que foi moi diferente a Vanessa Viaño e así. Entonces, neste caso é un papel moi diferente o que levo feito ata o momento, unha tenente da Policía Judicial da Garda Civil, e foi moi interesante. Pensei que me iba a custar máis, a verdade. Ti dixes que incluso te frontaches o papel máis complexo, non? Sí. Dos que te veches nunca. Sí, porque a nivel emocional é un personaxe moi complicado, moi complexo, e cando eu li os guións e cando me decían, que este personaxe, cuidado, que é unha bomba, non? Entonces eu entrei con un pouco de respeto, pero que fago sempre deixarme levar polo que levo dentro, polas miñas emocións, e ao final sorprendeume a primeira vez que un personaxe me sorprende a min. Porque foime máis doado do que me parecía, sentínme moi cómoda, casi diría que o papel que máis cómoda me sentín. Entonces foi unha sorpresa para min descubrir claro, non estaba acostumada a fazer este tipo de papéis e sorprendeume a maneira de afrontalo, de levalo, do doado que ao final me resultou, non? O sabor das margaridas que veremos próximamente na Televisión de Galicia, sí. Non hai data concreta, teñen que estar moi pendentes das pantallas, pero será en outubro, non? Sí, en outubro, aí a mediados, eu conto que será a mediados, quedan nada para estrenar estos 6 capítulos. Pouco podemos decir porque, como digo, son 6 capítulos, está todo moi concentrado, pero vaya, vai ser un thriller. Vai ser un thriller, esta tenente Rosa Vargas chega aquí a un pobo nunha vila onde nunca pasa nada. Como podríamos decir aquí de moitos povos de Galicia, que aquí nunca pasa nada, pero pois chegas ali e madre mía, 4 mortos, 5 debaixo, claro. Madre mía, que tal había ali en Muriás. Así que sí, vai sorprender moito, é verdade que tamén é unha coproducción tamén a nivel internacional, é dicir que é algo que os espectadores da Galega non están acostumados a ver, é un guión moi exixente, algo moi diferente, pero eu creo que isto a audiencia o vai agradecer. É algo de verdade, é thriller, pero é moi diferente, un guión espectacular e sobre todo ten un final que iso vai arrasar corazóns, porque ten moita chicha debaixo este guión. É unha desaparición, non? Sí. Estás a fronte dun operativo de busca dunha rapaza que desaparece. Que desapareceu, que se chama Marta Labrada, desapareceu neste pobo, no que en teoría todo está tranquilo, pero unha vez que empezas a investigar, empezas a levantar cousas que bastante negras, oscuras que había neste pobo. Entón aí é onde empeza toda a trama. Tamén hai unha trama moi potente de prostitución que se aborda desde un punto de vista que moi diferente ao que estamos acostumados a ver e a tratar, e ao final pois ten tamén como unha especie de moraleja ao final desta serie, que eu creo que a xente vai quedar sorprendida do final e de como abordamos este tema. Un equipazo, Sí. Con Nerea Barros, con Ricardo de Barreiro, con Toni Salgado, María Mera, unha selección internacional de actrices e actores. A verdade é que con todos foi con algún xa traballara, con Toni, por exemplo, non, pero foi unha auténtica maravilla. A verdade é que todo fluiu estupendamente, e con Miquel Insua tamén, que non traballara nin con Toni, pero foi maravilloso, a verdade. Un bo equipo, é verdade que nos entendimos moi ben, e iso creo que tamén é importante, non? Cando estamos rodando a un nivel tamén tan alto, non? Un ritmo moi alto, pois foi moi agradecido. Con localizacións en Abegondo, na Estrada, en Vedran, Vocation. Imos ver, polo tanto, fotografía de lugares que coñecemos, non? Sí, de moitos exteriores. Moitos exteriores. O que hai nesta serie é que case a maioría da serie está rodada en exteriores. Creo que isto tamén é algo que vai enriquecer a estes 6 capítulos. Entonces espero que a xente que o agradeza e que lle guste, que se deixe levar, porque é algo diferente, pero eu creo que a xente que nos vexa que o vai agradecer. É seriéfila? Gustan xa series?
Sí, gustan máis series. Estás sí. enganchada últimamente, porque aquí, como estamos todos de hipsters, Mira, agora coas series... Agora podo ver poucas series, Sí. pero a verdade... Peppa Pig, o Club Xabarín, este tipo de cousas, Deixo de non? ver poucos debuxes, a verdade, son unha nai Un un amigo pouco que así. di, eu, grazas a, dende que tive o pequeno, vexo moitísimas series. Vou polo terceira temporada de Dora la Exploradora. Esas cousas. No, teño pouco tempo, pero acabo, mira, vin agora hai pouco a temporada toda de Las chicas del cable, porque non a podía sí. perder, vamos, estuve enganchada e cando saiu, pois, claro, o problema desto é que empezas a ver un capítulo e tens que ver todos seguidos. Sí. Entonces paso unha noite sin dormir, eu non podo permitirme unha noite sin dormir. No, Big Little Lies tamén vi. seriaza tamén. Seriaza, Cabina de Verón, te quedei alucinada co final tamén desa Claro, serie que ademais de son, mulleres. pois mira, unha miniserie tamén de Sí. poucos capítulos que se Ajá. dixiren ben, non? E que hai xente, non sei, donde mete tempo a xente desto de 4 temporadas de 20 capítulos cada unha. É certo. É verdad que agora que con poucos capítulos se conta unha historia moi potente e xa non é preciso non contar máis. Logo vin thrillers como El Puente, que é unha serie sueca tamén que está Maravillosa. da que me Aí inspirei tocaches, bastante, Sí, aí tocaches, pareceme unha serie... A protagonista é maravillosa. E por que nos gustan tanto as series, por exemplo, os thriller, ¿no? En Galicia temos, no caso de Matalobos, Serra Moura, Sí. que son series que enganchan desde o primeiro momento aquí neste país. Por que? Eu non sei por que será. A verdade é que eu non era moito de thrillers, teño que dicilo, eu son tiro máis para outros lados, pero supoño que pola intriga, non, que aportan, non? E están sempre aportan ao espectador. Pues será este o asasino, sempre andan así con... supoño que será eso. Que nos gustan as cousas oscuras tamén. Ao final, canto máis enrevesada é a cousa, mellor. Por iso hai que ver o Sabor das Margaridas, porque está enrevesada. Ata que cheguedes ao capítulo 5 non vades a poder colocar as pezas no seu lugar. Tes que ter moito cuidado con isto, porque, claro, isto de revelar, asomas a puntiña e tal, e ao final podes estragar todo un traballo, hai que ter moito cuidado, sí, non? Que é o que digo, que como son 6 capítulos, claro, que a pouco que conte xa conto un montón de cousas. Entón, pois non podo dicir moito máis, pero sí que, de verdade, eu animo a toda a xente que iso, como son 6 capítulos, que se animen a empezar a ver, a meterse nesta aventura e que adiviñen quen secuestrou a Marta Labrada, que eu creo que ninguén o vai adiviñar. Habrá aí regalos, para que non adiviñen, pero eu creo que ninguén o vai adiviñar, xa veredes. E que non perda o primeiro capítulo, nin o segundo, nin o terceiro, porque senón estragamos a serie, xa perdemos completamente... Perdédelo, porque no capítulo 5 vais a empezar a colocar as cousas e o 6 xa é unha explosión total. De verdade que o final, xa falaremos, pero xa me contaredes, o final é espectacular. Eu nunca vin un guión así, tamén non teño que dicir, nunca vin sorprender a todos os actores cando leron o final, quedaron... Pero como isto? Por favor, que Televisión de Galicia estrese de unha vez por todas, a ver como vamos a aguantar ata outubro. A ver, que todos os finais das series son interesantes, que xa sabemos que os finais... Non todos, hai algún que che dá así, depois de papar 3 temporadas... Bueno, é verdade, algúns decepcionan. Despois digo, isto xa era esperado. Isto non vai ser esperado para nada. E María, tes a capacidade de cambiar, facer un papel, presentar un programa como Luar, facer máis cousas, youtuber... Iso gustache, forma parte un pouco do miolo, facer moitas cousas ao mesmo tempo? Sí, eu creo que, a ver, tamén, eu no meu caso tamén o vexo un pouco necesario, porque, claro, a vida de actriz, pois claro, non podemos vivir todo o ano de ser actrices, bueno, hai xente que pode, non, pero non salen todos os proxectos que unha quere. Entón, pois eu creo que é unha maneira de acompañar ese traballo, e se se saen, eu tamén estudei xornalismo, tamén era algo que quería ter aí de base para, pois mira, no tempo que non traballo de actriz, pois poder traballar de redactora, de presentadora, do que poida xurdir, estar no mundo da tele, aínda que non é o mesmo, pero é unha maneira de acompañalo e non estar na casa esperando de brazos cruzados, non? O de youtubeira e o resto, pois, bueno... Que tal a experiencia de youtubeira? Por que decidiches abrir unha conta de YouTube? E ademais manter esa relación cos teus seguidores e seguidoras? Foi un pouco por eles, porque a verdade é que son bastante activa nas redes sociais por iso, porque me gusta, que tamén creo que é unha parte importante, porque nós traballamos pro público. Entonces, hoxe en día as redes sociais para mí son básicas nese aspecto, para, pois é unha maneira de agradecer e de estar en contacto con eles,
eles, de comunicarlle que proxectos vas facer e que eles estean informados. Entón, pois, como xa estaba co Instagram e todo isto, digo, bueno, pois un paso máis, vou aventurarme A ver que pasa. a contar, a ver que, a ver que pasa, sin, además como estaba coa etapa do embarazo tamén, pois compartilo con eles, bueno, a mí gustame moito falar e charlar de moitas cousas, entón, pois estou no levando. E que tal esa... Porque, bueno, disque, a min contáronme, que a veces as redes sociais é un lugar onde se move, en fin, calquera tipo de individuas que igual se poden estragar completamente un día. Sí, iso pode ser. A verdade é que por agora teño sorte, toquemos madeira, non me pasou así nada que fose así de que me estragara un día, pero bueno, tamén estamos expostos a iso, igual que cando estreamos unha serie, ou min cando estaba en Matalobos con Vanessa Viaño, viví moitas cousas pola rúa, Por exemplo, que che dicían? E non todas boas. Claro, dabanche ata no... Sí, claro, o mellor ibas de noite e a xente te pedía que a ver se podías pasar algo por aí, eu que sei. Que dis? Sí, a xente se cría, a veces cree, bueno, creo que pasa moita xente, cree o que ve. Miña tía traballa nunha panadería, había unha señora que dicía, aí está, e me poñía verde, decía, a ver, es que e que tamén quería ir á iglesia a poñerlle flores a non sei quen que morrera, e digo, pero vamos a ver, isto é ficción, a señora non era capaz de distinguir. Entonces, hai que ter cuidado cando as persoas que fan os personaxes de malos, logo pola rúa, pois chamanche de todo e... Sí, Luis Iglesias te nos contado anécdotas de cousas que che saltan o pelexo. Pois sí. Pois entón, por iso che digo que ao final xa estás un pouco acostumado e, bueno, que che poden decir, non? E a fama como se administra, como se xestiona? Cando tes ademais un papel tamén, lóxicamente, privado, como temos todos, cando vas con Dalia a dar un paseo... Sí, eu, por exemplo, que son de non mostrar os nenos nas redes, non estou nada a favor neste caso, non me gusta, nin estou a favor, pero bueno... A ver, aquí o meu nivel polo menos que non é nada, pero bueno, a xente sí que é verdad que cando vas ao súper e recoñécente e gustalle moito ver a Dalia, sempre me están mirando e preguntando. Ás veces, pois sí que o pasa que eu non son moi consciente, eu son unha persoa moi natural. Claro, ti es mega riquiña. Sí, gustame María, claro, e algún día cabrarás, te digo eu. Pois non me cabrei nunca, non me cabrei nunca con ningún... nunca me cabrei. Molestaba máis ao principio cando foi o papel de Vanessa Viaño, porque tamén era novo para min e o papel foi moi arriscado, entón vivía cousas moi raras, non? Entonces aí sí que houve momentos que igual sí que me facía pensar, pero agora, pois, eu actúo con naturalidade, mentras a xente me trate con cariño, é verdade que recibo moitísimo cariño, a xente, a veces emocionome moito tamén cando me paran pola rúa, porque vexo que a xente cando me vea como, ai, María Mera, Dios mío, e a xente emocionase. Entonces a min eso digo, que pasada, ver, son unha persoa como outra calquera. Entonces, eso é bonito tamén, non? Entón a min gustame recibir o cariño e tamén devolver yo dunha maneira, non? Non é unha persoa como outra calquera, é María Mera, que sempre é un auténtico placer. Agardamos por ver a Rosa Vargas, o sabor das margaridas, próximamente, contarémolo aquí nas súas pantallas, que che vaya moi ben, que continúen os proxectos, o traballo. Ojalá que sí, que sigamos traballando, ainda que queramos ser nais, que podemos traballar igual e facelo igual de ben ou mellor, que as nais sempre temos aí unha parte, cando eres nais sempre se carga aí de unha parte emocional moi potente e eu creo que tes unha forza máis especial. Así que... A exclusiva da segunda filla leva unha Galloso, pero nome propio, espero, xa sabes onde tes que dicilo. Ainda hai moita xente que non sabe, Kiko, seguro que moita xente se enterou agora de que estou esperando outra nena, porque ainda fin de semana me atopei con xente que me dicía, ao final que foi? Que eu non poden esperar ata as 2 da mañá. Por nada, rebobinar. Que veña fantástica, que vai vir a unha familia, a mellor familia do mundo. María Mera, moitas grazas. Cariño non lle vai faltar, grazas. Sí, señora.